42 edición da Festa do Viño da Ulla. Falábamos con el na previa vía telefónica e hoxe atopámolo aquí, como non, con José Caldelas, é o presidente da comisión organizadora desta festa. José, como está indo? Pois a verdade é que o tempo nos acompañou e estamos encantados pois sobre todo co tempo e ca cantidad de xente que acudeu este fin de semana a Sarandón. Vivimos toda a xornada do sábado. Como foi a xornada de onte? Pois a xornada de onte foi moi intensa. Empezamos ca cata pola mañán, tuvemos o que é a concentración de vehículos clásicos que se desplazaron polo Concello de Vedra e Boqueixón, e ao final pois tuvemos todas as actividades culturales con grupos como TNT de Teo e como Colofón a parir de noio a noite. Houve moita xente aquí, eso, entonces... A verdade é que sí, os números que podemos dar é máis de 1000 coches no aparcadero e aproximadamente sobre 6000 personas no campo da festa. E hoxe tamén, cada minuto que pasa nesta xornada do domingo, máis xente. Acabamos de vivir o acto institucional, pregón incluído. Exactamente, donde o noso alcalde de Vedra e principal artífice da Festa do Viño pois iniciou como suele iniciar a festa o domingo. 4 novos cabaleiros, cabaleiras da Orde do Viño da Ulla que xuraron aquí defender os intereses de que sexa declarada de interese turístico regional. 4 persoas que moi involucradas ca festa do viño, que sin elas pois toda a cultura do viño de Sarandón, da comarca da Ulla, pois non chegaría a onde está chegando actualmente. En esa cata xa se coñeceron tamén os gañadores, foron para Teo, parece ser. Exactamente, foi un pleno do Concello de Teo. A alcaldesa feliz. Exactamente, no? A alcaldesa pois estaba encantada porque, bueno, pois este ano tocou a Teo, Concello que este ano pois colaborou con Vedra plenamente, e que eu que tamén quedei moi contento que o Concello de Teo pois tuvera ese agradecimiento polos caldos que fan. Entrou vía telefónica e improvisado o alcalde de Arzúa tamén. O alcalde de Arzúa, iso foi, debemos a Fran Cañotas a súa improvisación que nos meteu aí o alcalde de Arzúa e casi nos fixo unha fusión viño-queixo que, bueno, importante para todos. Bueno, e a todos os que vexan, hoxe a partir das 5 da tarde, máis música e fin de festa por todo o acto. Sí, intentamos que desde ahora hasta a última hora do día, casi xa do lunes, pois teñamos actividades festeiras xa ininterrompidas. Festicultores, rebeldía, familia Camaño, ata que o corpo aguante, ou ata que nos boten daqui. Sí, ou que, bueno, 12 bodegas que podemos probar, e se probamos as 12, mais disfrutamos do día, seguro que mañán non sei se iremos traballar. Que mañá, non vou decir que mañá é ese día, a disfrutar da Festa do Viño. Parabéns polo traballo, Vale, agradecemos a vosa divulgación da Festa do Viño. Como último detalle e como chamamento que, insisto, é que é o noso obxectivo dos veciños de Sarandón que pedimos para toda a comarca é que a Festa do Viño sea declarada Festa de Interés Turístico. Pois o gallásese así, na vindeira edición na 43 estemos a falar de que foi xa declarada de interese turístico regional porque ben o merece. Graciñas. Vale, gracias a vos.